Unha das cousas máis difíciles de aprender dunha lingua é a diferenciar entre o que é formal e informal. Diso imos falar hoxe, e tamén imos contar unha anécdota dun arcebispo de Santiago que lles vai sorprender moito. Empezamos. O apelido Gómez leva no case 70.000 galegos e é un dos 10 máis frecuentes. As porcentaxes máis altas danse na Galicia Oriental e no Val do Sil, aínda que pola súa terminación ed parece indicar fillo de, na Idade Media non era un apelido senón un nome, quizáis derivado do gótico guma, que significaba home. É un caso semellante ao de Varela, que foi nome antes de ser apelido. Pero tanto en Galicia como en Portugal e en Castela, hoxe xa corre só como apelido. Ten familia na toponimia, como son os Gómez e Porto de Gómez, e a máis distancia, Gomarís, Gomariz ou Gomesende. Con este nome tiveron certo protagonismo no século XV Gómez Pérez das Mariñas e no XVI Gómez de Riobó Vilar de Franco Sobello, que mandou construir a primitiva torre que deu orixe ás Torres do Allo, un dos pazos máis antigos de Galicia no actual concello de Zas. Ben falado. Pois, dunha vez, Martiño, cando tiña 3 anos, gustaballe moitísimo Colacao e vivíamos daquela en Ferrol. E tiñamos xusto ao lado unha xente que era moi agradable, falaba daquela tamén. O castelán era un castelán moi bo, entón el tiña asimilado na casa o galego e ali o castelán. E dunha vez, entra na casa e di: mamá, mamá, que che pasa? Mamá, mamá, xa sei como se di Colacao en castelán. É como, meu fillo? Nesquik. Ben falado. No século XIV eran frecuentes as conversas bilingües nas que os contertulios utilizaban con toda a naturalidade distintas variedades do romance, é dicir, nas que uns falaban en galego e outros en castelán, outros en asturleonés, en aragonés ou noutras variedades lingüísticas. Dende logo, o galego daquela era falado en Galicia por todas as clases sociais, nobres e xente do común, minoría de letrados e a gran lexión dos analfabetos. Rodrigo de Padrón foi arcebispo de Santiago entre 1307 e 1316. Foi tamén un home influente na corte de Castela e mesmo no Vaticano. En 1330 fala del o infante don Juan Manuel, sobriño do rei Afonso X Sabio, no seu Libro de los Estados, e danos un dato importante. Este arcebispo de Compostela conversaba en su lenguaje gallego coa raíña e os infantes de Castela, mesmo encontrándose fora de Galicia. Que o arcebispo de Santiago falase en Castela, en galego, coa raíña e cos infantes, demostra que no século XIV, en Castela e mesmo en contextos aristocráticos, o uso da lingua galega aínda se recibía con naturalidade e como algo non censurable. Foron tempos, pero é ben que lembremos que eses tempos existiron. Como lle chamamos á muller dun rei? A raíña. Se comes moito e non deixas nada para os outros, és un... Ten que ver con lamentados. O que pasa aquí? Hasta cañón. Comellón! Ves como sabes? Cando chega alguén, se é un superior, saudámolo. Se é un coma nós, dicímoslle: que contas? E mesmo nos pode responder coa broma dunha des sen respirar. En xinzo de línea, a quen chega dinlle: Antón. El pode responder: quedou aparcando o coche. Informalmente, este home significa eu, a persoa que fala. Polo tanto, este home vaise significa que se está despedindo amistosamente e informalmente unha persoa. Ben, pois por hoxe este home vaise.